A Deputación Provincial de Pontevedra pon en marcha un plan especial para dinamizar os concellos da provincia. O presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, presentaba hoxe 493 proxectos de actuacións que os concellos de Pontevedra presentaron para ser executados dentro do Plan de Investimentos da Deputación de Pontevedra para o período 2010-2011 por un importe total de 70 millóns de euros. Os proxectos dos concellos abarcan unha tipoloxía de obras que inclúen obras hidráulicas, de medio ambiente, parques públicos e saneamentos, humanizacións de rúas, prazas e entornos urbáns, mobiliario, dotacións de aforro enerxético, novas dotacións deportivas e comerciais, culturais e industriais. O prazo de presentación de obras rematou onte e dende hoxe un equipo de 40 persoas traballará para comprobar a corrección da documentación presentada e adxudicar os traballos de xeito que o vindeiro mes de xaneiro póñense xa as obras prioritarias en marcha en canto a lo menos o que a determinación de enviar ao Concello a notificación de que están aprobados esos proxectos. Os proxectos presentados polos concellos pontevedreses van dende un importe de 300.000 euros, a cantidade mínima fixada no plan, ata 1 millón de euros. Os criterios de reparto das cantidades para cada concello estarán en función da poboación e do territorio, por índice de dispersión poboacional.